petrificados. Así se quedaron os nosos maiores do Lugo que se sumaron ao Mannequin Challenge, o reto viral de moda nas redes en o que tamén participou o noso presidente. Este é parte do resultado. Eu vino na televisión. A televisión vino varias veces xa. As fotos que se fan que a xente parada totalmente. Eu é a primeira vez que o vexo, de verdad, contentísimo con ver isto. Isto é agradable para a xente maior como a nós. Isto é vivir a vida de novo outra vez. Fannos revivir. A grabación fixose durante o Nadal TIC, unha xornada lúdica e chea de actividades para pechar un ano de formación en novas tecnoloxías. Nesta aula, por exemplo, os participantes tocaron vilancicos co piano a través de varias apps. Estamos tocando unha canción de Navidad, que é, non me acuerdo agora o nome, pero é unha canción de villancicos de Navidad. Eu vengo aquí, aprendo moitas cosas de novas tecnologías que me interesa moito. Mentre tocaban as notas, recibiron a visita do vicepresidente provincial Álvaro Santos, quen sorprendeu os presentes con esta xota. Pero o aguinaldo chegou nestoutra aula. Aquí cada participante levou como recordo este calendario para o 2017, en o que les mesmos foron os propios protagonistas. Escolleron os accesorios cos que foron fotografados neste croma e logo escolleron fondo. E aquí está, sen moverse da sala, viaxaron a varias partes da provincia. Teño do ano pasado unha na neve. O noso presidente tamén se animou e posou no croma así de ben con este brindis de caramelos que tanto gustou. Sobre todo o champú, que nos deron un champú con caramelo. Non é champú, é unha broma, é champán. Sen borracheira, pero con hábitos moi saudables, remataron os participantes cos consellos do Alimentatic, moi apropiados agora que estamos en datas de excesos na mesa. O que necesita a nosa xente maior é contacto, falar e ter unha interrelación uns con outros, porque en moitos casos están solos nas casas e nos parece que é un traballo, un bo traballo, e vamos a seguir nesa línea. E é que os maiores máis conectados da provincia rematan o ano, máis activos ca nunca. Vives máis dentro das novas tecnoloxías, como Facebook, todas estas cousas que hai agora, que antes non se pasaba nin por a idea, nin por pa poder facelo. Por lo menos salo da casa. Sei que tiño a ar 10 da mañá, tiño que salir pa aquí, iso non quedou igual que dunha cama hasta as 12. E así a 9 levanto, me xa viño pa aquí. Aquí se está moi ben. Estamos moi calentitos e nos enseñan cosas que máis queremos. E así de contentos despedíronse desexando. Dende Lugo desexamos vos. Bona!